Todas estas mulleres participan ou teñen participado ao longo das súas vidas no desenrolo do rural galego. Sen elas e o seu traballo constante, a paisaxe socioeconómica da terra non sería a que é. Esta fin de semana, preto de 300 reuníronse en Monforte para dar visibilidade e poñer en valor o papel das mulleres nun encontro organizado pola Federación de Asociacións de Mulleres Rurais, FADEMUR, que reivindican o papel da muller no emprendemento rural. A cifra de proxectos impulsados por mulleres no medio rural multiplica case por 3 a de iniciativas con nomes á fronte. O presidente da Deputación de Lugo e alcalde de Monforte, José Tomé, participou na cita xunto a outras autoridades e destacou que no rural tamén se construe igualdade e agradeceu o traballo constante de FADEMUR, a que a institución provincial achega 50.000 euros para colaborar co programa Empoderamento da Muller no Rural, unha iniciativa que inclúe varios servizos que abordan necesidades específicas, como a información e a orientación gratuita sobre a violencia de xénero, emprego e axudas ou subvencións, entre outras cuestións.